Bueno, boas tardes a todos, benvidos a esta presentación dos galardoados do Piragüismo Galego 2017. Benvido ao presidente da Federación Galega de Piragüismo, Alfredo Bea, e tamén, por suposto, ao director técnico do Piragüismo de Ribadumia, do Club Náutico Muiño. Bueno, eu primeiro quero estar agradecido tanto ao presidente da Federación Galega de Piragüismo como ao director técnico do Piragüismo Muiño daqui de Ribadumia por haber pensado en Ribadumia, por haber apostado por Ribadumia para esta presentación dos galardoados 2017. O Concello de Ribadumia sempre apostou e aposta polo deporte, creemos que o deporte é algo fundamental, algo importantísimo, e polo tanto temos que seguir traballando en fomento en tratar de mellorar, de fomentar o deporte en xeral e por suposto o piragüismo. A familia do piragüismo aquí en Ribadumia, a verdade que fixe un traballo desde fai moitos anos, non dende agora, senón dende fai moitos anos, un traballo espectacular para conseguir que empezou dende fai moitos anos. Ademais, o seu presidente que bueno, pois hoxe non está aquí, pero que temos que felicitar porque estar ao frente dunha entidade deportiva como é o piragüismo, o traballo, o esforzo que hai que isto conleva e os logros conseguidos os logros conseguidos que fan que Ribadumia que poida estar en moitos puntos, temos que estar dende o Concello, por suposto, que moi agradecidos. Todos os veciños de Ribadumia temos que estar moi agradecidos. Alfredo Bea, presidente da Federación Galega de Piragüismo, nos estamos encantados de poder hoxe presentar os galardoados do Piragüismo Galego 2017 que pensarades en Ribadumia. A nós nos satisface, nós estamos moi contentos e nós estamos abertos e dispostos a que a Federación, a aportar á Federación o que haxa que aportar, por suposto, pero que a Federación que pensara en Ribadumia, pois eu creo que é interesante para nós, é interesante tamén para a Federación, o sea, para o piragüismo de Ribadumia, que aquí está representando o seu director deportivo José Manuel Vázquez. Temos que traballar todos nesta mesma línea. Ribadumia é un concello humilde, pero é un concello que aposta polo deporte. É un concello humilde, pero creemos que a cota de piragüismo non solamente en Galicia, senón en competicións internacionais, pois creo que está aí. Por suposto, Alfredo, coñeces Ribadumia, Ribadumia está aberta, ten unhas instalacións magníficas para realizar este tipo de eventos e, polo tanto, moi agradecidos. Isto fai que Ribadumia engrandezca un pouco máis polo tanto, sempre estaremos apoiando este deporte, por suposto, tamén a Federación Galega de Piragüismo. Ten a palabra, vai a ter a palabra agora o director de Piragüismo, director técnico de Piragüismo de Ribadumia, para que faga as súas declaracións. Despois, por suposto, o seu presidente, o presidente do Piragüismo Galego. A idea é que esta presentación de galardoados que despois vai a citar o seu presidente de piragüismo, que sea hoxe, precisamente aquí en Ribadumia, onde se van a dar todos esos nomes. José Manuel. Bueno, en primeiro lugar, boas tardes a todos. E como ben o alcalde do Concello dicía, por parte tamén do club, tamén é sin duda un orgullo poder albergar a gala do piragüismo galego, é dicir, onde van estar todos premiados da temporada no piragüismo. É dicir, o piragüismo, como tamén decía David, xa non aquí no club, é dicir, a nivel galego é un escaparate impresionante a nivel nacional e internacional. É dicir, de feito, este ano, como nos contaba Freddy, pois xa detallará máis a miúdo, é dicir, foi un ano espléndido en tema de medallas nas regatas internacionais. Xa non vamos a entrar nas niveles nacionais as medallas dos galegos, nin a súa participación, que é dicir, Galicia, máis da mitad nas presencias das regatas nacionais son galegos. Todo iso conleva o seu gran esforzo por parte dos clubes, e no noso caso, pois, este evento é un evento que xa levábamos anos
buscando, decir, porque temos a pequena fama de ser organizadores e nos gusta ter eventos aquí en Ribadumia, e sempre que hai o apoio suficiente, pois nos gusta traelos aquí. É dicir, o da gala, pois é pois, aunque en líneas generales, pois é un pequeno premio tamén ao clube, sabe, decir, confiar nela como a nós, como concello, para poder albergar un evento destas características, que sumamos a baixada, ao slalom, a outra regata en Vilanova, etcétera, todo o que facemos durante todos estes anos. É dicir, son 23 anos que levamos aquí en Ribadumia co piragüismo. É dicir, nos últimos anos tamén como un hándicap neste caso, que, se non recordo mal, desde o 1998, que foi cando foi, no, 2008, perdón, cando foi un ano excepcional, xa culminado coa medalla de Perucho, que estaba aquí nas filas estas, hacía parte das medallas nos Campeonatos de Europa de David, Maquieira e Paulino Otero. Desde ese ano hasta o día de hoxe, a temporada pasada, só faltou un deportista do club un ano en ser internacional. Iso tamén é, non temos 10, nin 6, nin 5, pero sempre temos algún que viste a camiseta da selección española. É dicir, é un club pequeno, dun concello pequeno, é dicir, son 5.000 habitantes, a pesar das instalacións que temos, pois a lámina de agua que non nos axuda moito moitas fases do ano, e sin duda ten un mérito estar sacando sempre aquí rapaces e traballar con eles. Non sei se adianto algo aquí dos meus ou pasa a valoración despois. Fago a valoración despois. Pois nada, pois como decía, pois nada, gracias ao Concello, gracias á Federación, e esperemos que o día 16 todo saia bonito e todos os asistentes leven un bo recordo de Ribadumia e do auditorio que temos. Gracias, José Manuel. Bueno, ten a palabra o presidente da Federación Galega de Piragüismo, na que, bueno, pues nada, nos vai entre outras cousas, a nomear a todos os galardoados do Piragüismo Galego 2017. Bueno, primeiro dar as gracias, como non pode ser menos, ao alcalde do Concello de Ribadumia, ao director técnico do clube, porque hubo varias sedes candidatas para poder albergar a gala deste ano do piragüismo galego, e temos que decir, coa firma dentro un rato do convenio entre Concello e Federación, que Ribadumia máis o seu clube foi os que máis apostaron por acadar, pois, que será a sede este ano da entrega da nosa gala. Certo é tamén que pesou, como ben decía Manolo, o alcalde, a trayectoria que levan dende anos de apostar por o noso deporte, e tamén de que, ora, se dirá, tamén ten unha parte de premiados da canteira que sae de Ribadumia, que fai que Ribadumia, por moitos aspectos, sexa internacional, pero polo mundo da piragua e do piragüismo tamén, non? A xunta directiva ata agora, pois, os nosos premios viñan sendo, pois, mellor clube, mellor adestrador, mellor deportista femenino masculino, e a súa vez, pois, mellor promesa, non? Pero certamente a realidade é que nos quedan cortos todas estas mencións, porque no relatorio que xa tendes vos mesmos e que vos volvo a facer, medallas de campeóns e subcampeóns do mundo, e que está chea a Federación Galega. Por lo tanto, obvialos e quedarnos só con un sería, pois, non demostrar á sociedade galega e tamén, como non, ao resto do Estado, a potencia que hoxe por hoxe en Galicia o seu piragüismo, non? E o seu deporte, podamos decir, para nós máis laureado, e aí están os datos. Temos que destacar que como mellor premio masculino a xunta directiva decideu a Rodrigo Germá de Cristian Toro, os motivos de los moi claros, campeóns do mundo en K2, subcampeóns do mundo en K2 e a súa vez subcampeóns do mundo en K4 500. Por lo tanto, estamos falando, entre os dous xuntan 3 medallas de mundial, e unha delas o K2 500 é distancia olímpica. Por lo tanto, dous candidatos para poder estar hoxe por hoxe no futuro Xogos Olímpicos de Tokio pelexando por unha medalla, dous galegos. Pero claro, non podíamos olvidar e quedarnos con eles dous, porque resulta que neste campeonato do mundo España, como na modalidade de kayak, por primeira vez na súa historia quedou campeona do mundo. Pero aí había nese equipo, pois, Roy Rodríguez, Pedro Arévalo, Óscar Carrera, aí que está mal, non é Pedro, é Carlos Arévalo,
Pedro é o pai, que é o presidente do club, pero Carlos Arévalo, podes corrixir, Carlos Arévalo, Óscar Carrera e Rubén Millán. Despois, mellor sub-23, Roy Rodríguez leva uns anos dunha carreira esplendorosa, meteuse na final en distancia olímpica, foi quen de ganarlle a plaza a todo un campeón olímpico, e, polo tanto, leva o galardón de mellor sub-23. Mellor promesa, un campeón do mundo, Óscar Graña, Pablo Graña, campeón do mundo en canoa, en juvenil, pero que con Pablo temos, e non podíamos obviar neste caso, e non pode ser menos, a Manuel Fontán, que adestra no grupo de tecnificación con Noel Domínguez e David Barreiro. Un cuarto do mundo en distancia olímpica, outro, David, medalla de bronce no Campeonato de Europa en canoa juvenil, e Manuel, pois na categoría cadete gañando na Olimpiada da Xuventude 2 ouros. Por lo tanto, temos hoxe por hoxe no Centro de Tecnificación Galego o mellor equipo de canoa podemos decir casi da historia, obviando sempre e tendo por enriba a David, pero certamente o equipo nacional o compuxo estes 4 padexeiros galegos. Despois pasamos á categoría femenina, onde aí temos a Teresa Portela, que certamente no Mundial foi a mellor padexeira galega en distancia senior, gañou a final B, mala sorte que tuvo porque tiña para estar na A. E despois temos en mellor sub-23 pois unha rapaza aquí de Pontecesos, Camila Morrison, que é subcampeona do mundo. Volvemos a facer fincapé das medallas acadadas. Cando pasamos xa a categoría juvenil, pasaron os mesmos. Temos tanto as premiadas como a CESI, 4 rapazas sendo subcampeonas do mundo. Levamos xa, se non me equivoco, casi nomeados xa 6 subcampeóns do mundo antes de chegar a elas, polo tanto demostra a grandísima potencia que é o piragüismo galego a nivel mundial. Despois temos o CESI, neste caso a rapaza María Pérez, que con Antía Jácome foron quen de conseguir non só que quedámonos co subcampeonato do mundo en subcampeonato do mundo en C2 muller no 200, pero na Copa do Mundo tamén foron de 500 metros plata. Por lo tanto, demostra a grandísimo potencial que temos tanto en kayak muller como en canoa muller. Modalidade que vai a ser olímpica por primeira vez na historia nos Xogos de Tokio. E non sería sorpresa que algunha delas dúas pudera ou fora que ande en estes 2 anos chegar a ese nivel, porque hai que recordar que tanto Antía como María Pérez foron quen de gañar o C2 sub-23 nun control selectivo, é dicir, gañaron as juveniles as sub-23. Por lo tanto, un C2 que pode darnos unha gran sorpresa daqui a 2 anos. Tamén decideu a Xunta Directiva mellor deportista destacado no kayak polo, que podemos decir que Galicia tamén kayak polo, pois tamén ten un campeón de Europa, o porteiro da selección é galego e tamén é medalla nesta modalidade deportiva. Tamén temos, neste caso, o mellor adestrador. Destacouse como mellores adestradores o equipo tanto kayak tudense, porque se chegades ao final de todo o relatorio veredes que o kayak tudense non só foi declarado é gañador de mellor clube na categoría absoluta nacional en senior, sino que 7 dos premiados que hai nesta lista, 7 son palistas de dita entidade e acadou e conseguiu que 7 internacionales saliran da súa canteira. Pero atentamente tamén temos a Miguel Ángel Pérez Villanueva do Cidade de Pontevedra, que é o clube de galego máis destacado nas categorías de promoción a nivel tanto galego como nacional. Tuve unha gran loita, que tamén destacamos, co Pontecesures para acadar o Campeonato de España e a Liga de Xóvenes Promesas nacionais, o cal demostra que se o primeiro era galego, o segundo tamén eran os promesas, é dicir, o futuro, non? Despois de entestadores, como ben relatado fai un rato, temos o Kayak Tudense, mellor equipo nacional masculino, temos a Breogán do Grove, mellor equipo nacional femenino. Aquí fuxemos unha CESI porque Catoira, por primeira vez na súa historia, pois foi quen de entrar entre as 3 primeiros da élite femenina nacional, polo tanto, era dunha mención moi destacable para a Xunta Directiva. Mellor equipo a nivel nacional en categoría de promoción, como ben comentaba fai un rato, o Escuela Cidade de Pontevedra, campeón da Liga de Xóvenes Promesas, campeón da Copa Nacional Cadete Femenina e subcampeón da Copa Nacional femenina. Polo tanto, Pontecesures, que neste caso levan a CESI tamén polo categoría de promoción a nivel nacional, hai que destacar o seu subcampeonato, pero tamén ser o campeón nacional infantil masculino. Por lo tanto, entre os 2 clubes, como podedes ver nas diferentes edades, acadaron os campeonatos e os subcampeonatos e campeonato da Liga.
Despois pasamos ao slalom, neste caso, pois, o mellor equipo da modalidade de slalom foi o Penedo, que tamén pois, está dando unha grandísima posición, neste caso, na Liga Nacional de Xóvenes Promesas, onde o slalom pois, é unha modalidade dentro do piragüismo pois a máis minoritaria, como referente decir que a nivel nacional só hai 15 clubes, só hai 15 clubes de slalom a nivel nacional, inda que a nivel olímpico teñamos un cuarto e unha campeona olímpica, só hai 15, e deses 15, 5 están en Galicia das 17 autonomías. Por lo tanto, para nós é unha modalidade tamén de moito coidar e de moito apoiar. Mais dunha vez tamén mesmo o equipo local de Ribadumia ten participado na Liga Galega, non? Despois, como ben comentábamos, hai unha realidade no noso piragüismo, que hai os grandes clubes que están pelexando para as grandes ligas, pero depois temos a nosa Liga Galega, nosas ligas galegas, donde aí o gran clube, o gran animador desa liga, pois é o Ría de Aldán, por lo tanto tamén ten o seu premio. Como o equipo revelación, neste caso, un equipo de Vigo, da cidade olívica, como é piragüismo olívico, donde no seu segundo ano de funcionamento, de existencia, xa foi quen de gañar a Liga Galega de Kayak de Mar en femenino, a veterana, e tamén quedar terceiro na Liga de Kayak de Mar Galega. Indicar, por exemplo, cando decimos a Liga Galega de Kayak de Mar, decimos, bueno, a nacional será máis, non? Na Liga Nacional participan de Kayak de Mar uns 200 participantes, na Liga Galega estamos preto dos 300. Por lo tanto, demostra a potencialidade que ten a nosa Liga por enriba da propia Liga Nacional, que moitas veces, neste caso, os clubes galegos non saen fora porque a actividade teñen a máis e mellor aquí. Despois está mellor labor arbitral, Edi Freidi, un rapaz de Cambados. Os árbitros no noso deporte os queremos, de momento respétanse, e de momento pois, son unha parte fundamental, e polo tanto tamén esa labor arbitral ten o seu premio, non? Mellor regata organizada, aquí fai un rato tirábame un pouco Manolo, que di que sempre están organizando regatas e a súa competición tiña que estar, estuvo en riba da mesa na decisión, pero certamente o Campeonato Galego por primeira vez na historia do noso deporte, barco doble celebrouse en Ourense, cunha gran participación e unha gran organización, o cal fixo neste caso, que ainda sendo os primeiros, pois estuveran por diante de quen organizou máis anos, que tamén estuvo neste caso o Muiño, e non dudo que no futuro terá premio, non? E despois, como non, o descenso internacional do Miño de Tui, que este ano foi reconocido Festa de Interés Turístico por Galicia, polo tanto, ese río non podíamos obvialo e non telo tamén como mellor evento organizado, neste caso, por o Kayak Tudense. A CESE, a mellor regata, durante anos, pois leva aí o Kayak de Mar facendo unha gran laboura e unha gran regata en Cabanas, o clube KDM de Cabanas, polo tanto tuvo o seu recoñecemento. Medios de comunicación, aquí levamos uns anos que foi para un periódico, para outro, pero certamente hai unha cadena tamén de radio que está impulsando moitísimo o noso deporte, como facedes moitos outros medios, hai que poñer un. E neste caso, pois, a cadena SER con Radio Pontevedra, Radio Arosa e Radio Ourense, pois son os galardonados e mencionados como mellor medio de comunicación. Non entendemos que outros tamén son vos, de calidad, pero neste caso, a xunta directiva este ano fixo recaer este premio na cadena SER. Mellores patrocinadores, Rotogal e Barracuda, que son de Boiro e Barracuda, pois un fabricante de pantaláns, para nós tamén importantes por a súa colaboración na nosa funcionamiento, na nosa federación. E despois, mellor colaboración institucional. Neste caso hai que decir que a nosa colaboración institucional é amplísima, porque podíamos relatar desde o Concello de Ribadumia, desde os moitísimos concellos que colaboran a cotío nas instalacións do piragüismo galego, que colaboran na organización dos diferentes eventos, pero así, certamente, este ano, a Deputación de Lugo firmou un convenio de colaboración para expandir e para xestionar a súa instalación en Lugo, cunha aposta que falamos dunha provincia con 7 clubes, é unha aposta moi importante polo piragüismo para o crecemento do mesmo, igual que fai a Diputación de Pontevedra. Por tanto, este ano pois son as dúas institucións, as diputacións, as que sobresaen, neste caso a de Lugo e Pontevedra. E despois, como ben relataba, nos vamos a algo que queríamos trasladar, que é o premio especial á Xunta Directiva. Neste caso, como ben relataba antes, non podíamos deixar a maratón, e non sería obvio que por Rodrigo Germá e Óscar Carreira, que levan o premio, o equipo de Callán na distancia unha modalidade olímpica, obviar a modalidade de maratón, que se ser olímpica, pois neste caso, Tono Campos, Manuel Garrido, Jennifer Casal, José Manuel Sánchez, Óscar Graña ou Ramón Ferro, o peor deles é o campeón do mundo ou de Europa.
estamos falando de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 padexeiros que teñen medalla nun campeonato do mundo, e odialos nunha gala do piragüismo galego non sería xusto. O gran problema que ten o piragüismo galego é que temos unha chea increíble de medalleiros e padexeiros. Certo é que tamén deportistas de alto nivel galego arrasa na clasificación da Xunta dos deportistas galegos de alto nivel, dos de GAN, a modalidade de piragüismo. Polo tanto, non son todos os que podían estar. Tuvemos que deixar padexeiros, por exemplo, moi destacados, con unhas participacións tamén destacadísimas a nivel internacional, participando en campeonatos do mundo ou participando en campeonatos de Europa das diferentes modalidades, pero ao final pois tuvemos que xa ensanchar porque certamente poucos deportes dunha modalidade, unha autonomía ou de Galicia poden presentar semellante palmarés deportivo con éxitos de padexeiros internacionales. E despois, pois xa a insignia de ouro, como non, Suso Morlán Fariña, adestrador durante anos de David Cal, que non tiña pois esta gran distinción da Federación Galega que é a medalla de ouro, igual que José Antonio Fernández Marzán, máis coñecido no seu piragüismo por Mus, adestrador durante máis de 40 anos do Fluvial de Lugo, que pois xubilouse este ano, e quixemos destacar con unha entrega de 2 medallas de ouro, neste caso a Suso, que ahora tópase en Brasil entrenando ao equipo olímpico de canoa de Brasil, co cal tamén acadou nos pasados xogos, me parece que, se non me equivoco, 3 medallas olímpicas. Polo tanto, penso que o que decía antes non é só por falar, senón que neste caso os medios, os periodistas deportivos sodes quen de trasladar o que consideramos que é, como ben decía antes Manolo, de comenzar, un dos mellores, por non decir o mellor ano da historia do piragüismo galego, non só polos grandes éxitos acadados polos seus padexeiros a nivel internacional, como acabo de relatar, sino tamén contar, como contamos este ano, cerca de 22 clubes de alto nivel ou declarados pola Xunta, máis coa banca de élite nacional, non? Polo tanto, como presidente da Federación, moi orgulloso, e tamén hai unha parte tamén moi importante, que é que hoxe por hoxe a Federación Galega este ano bate un récord. Ata agora, ano 2010 non chegábamos ás 2.000 licencias no piragüismo galego, este ano pechamos co número récord de 4.250 licencias. Eso, nun deporte náutico, é un récord que non acada por número de población en ningún lugar do mundo. Exemplo, Portugal, 11 millóns de habitantes, 3.200 licencias de piragüismo e con medallistas olímpicos. Por só Galicia, con 2.700.000, ten 4.250 padexeiros. E temos claro, en isto tamén Manolo está de acordo comigo, en que vamos a pelexar para que en ano 2018 os resultados se repiten, se melloran, e vámonos a intentar seguir medrando. E teño que decir que xa este ano na Federación levamos inscritos, ou levaránse xa novas 3 entidades de piragüismo, que hoxe por hoxe conseguir que aumenten clubes do noso deporte a nivel galego, pois énchenos de lelicia a todos. Por lo tanto, as 4.250 licencias esperamos que este ano 2018 as sigamos superando e facendo que o piragüismo galego a nivel mundial sea un referente absoluto. O que hai en Galicia non acontece en ningún lugar do mundo, nin número de padexeiros por número de habitantes, nin número de entidades, nin a fortaleza que ten a súa propia liga, nin a cantidad de participantes que ten. Por lo tanto, sí podemos decir que estamos moi orgullosos de que o piragüismo galego, e iso tamén estamos traballando desde os clubs, non só sea competición, sino tamén lecer. Estamos aí con Ribadumia como sendero de auga, traballando tamén desde as bases de Callá de Mar, porque o piragüismo sea aberto a toda absolutamente sociedade, non só sea para competir, sino que calquer veciño de calquer concello de Galicia teña río, mar ou pantano, sepa que igual que colle unha bicicleta pode coller unha piragua para deslizarse por as nosas augas, e tamén unha maneira de estar en contacto coa natureza, é unha maneira de ocio, de disfrute e de desestresarse, que moitas veces estamos estresados. En medio do mar, moitas veces desestresaste moito. Ou medio un pantano. Pois nada máis, se ten algo máis que dicir o alcalde por parte da Federación, volver a señalar que a gratitude, en este caso a aposta tanto do Concello como do clube que se volcaron para que a gala este ano non se fora para outro lugar de Galicia e se quedara en Ribadumia, e sobre todo tendo a Manuel e a María como grandes padexeiros internacionais que acadaron pois medallas nun campeonato do mundo ou nunha Olimpiada da Xuventud. Gracias, Alfredo. Bueno, a min pouco máis me queda que dicir, non?
eu quero rematar agradecendo e dando a noraboa a todos os galardoados nesta gala de piragüismo 2017. Queremos que estas galas que son importantísimas para recoñecer o traballo, o esforzo diario, o esforzo que están facendo día a día todos os deportistas, todas as persoas que están no mundo do piragüismo. Estamos moi contentos de que a familia do piragüismo galego que se reúna aquí en Ribadumia para recoñecer esa labor de todos os piragüistas de Galicia. E moi especialmente dar a noraboa a estes dous piragüistas que son de Ribadumia, tanto a María Pérez como a Manuel Fontán, tamén por estar elexidos nestes finalistas, nos finalistas do piragüismo galego 2017. Agora vamos a firmar o protocolo de colaboración da Gala do Piragüismo Galego entre a Federación Galega de Piragüismo e o propio Concello de Ribadumia. E tamén hai que dicir, ou podemos adiantar, creo que a xuntanza anual da Federación Galega de Piragüismo que se vai a celebrar aquí en Ribadumia o próximo mes de xaneiro. Firmamos a... Como se fai normalmente nestes casos. De pé. Mandan eles. Gracias. Pois nada, moitas gracias a todos por estar aquí. Que ese día da gala que sexa un éxito para a Federación Galega de Piragüismo e tamén para todos os veciños deste concello. Moitas gracias. Si tendes algunha pregunta ou... O horario, que falou un pouco, ás mañá... Ás 12. Pero por que? Porque vamos, primeiro empeza coa entrega de todos os premiados das diferentes ligas para depois, a altura da 1:30, rematar. Será unha gala dunha hora e media de duración e justamente rematar porque tamén haberá un agasallo por parte do Concello que será un catering donde podemos depois estar desde a 1 hasta as 2 e pico, todos os galardonados e todo o piragüismo que se acercará hasta arriba do Mia para poder estar. Se o poñemos máis tarde, acá daríamos un problema. E se o poñemos en horario de tarde, moita xente que se ten desplazar de toda Galicia, igual non che ven porque a noite, non acabar ás 10 ou 10 e pico, volver despois a Ourense, volverte ao barco de Valdeorras ou tal, preferíamos facelo de mañán. Deste sí, pero despois hai os outros tamén se van a entregar dos clubes, das diferentes ligas, os campeóns das diferentes ligas. En total estamos preto dos 100 premiados. Respecto a galas anteriores, en canto se incrementaron os premios? Como ben comentaba antes, tiñamos o Promesa e tiñamos o mellor senior, non? E o Promesa, en clubes 1, que era o mellor clube. Pero o gran problema é como vas a poñer un só club cando estás gañando os clubes galegos 6 ou 7 ligas nacionais, eso non me asumo. Como vas a obviar o clube mellor de Galicia porque igual a nivel nacional non decide ir e quedase Galicia, é o que máis rivalidade e mellor aposta fai polo piragüismo na nosos ríos e nas nosas competicións. Por lo tanto, o piragüismo galego tiñase problemática. Esa xunta directiva chegou un momento que dice, señores, non podemos premiar a un só. Si temos 22 subcampeóns do mundo ou campeóns do mundo, nombramos a un. Eso, como diría, se a gala o que busca a promoción do noso deporte ao exterior, nadie se promociona a sí mismo non só con un produto. Se tes 20.000 ou 30.000 equipos que están demostrando o potencial que ten, por ese cambio da política da federación nos seus premios, que xa digo que vai avanzar e vai a continuar, porque, por desgracia, en o positivo, mentras os clubes sigan traballando tamén e a cantera que temos siga acadando semellante cantidade de títulos, non vamos a como se diría un bo galego, non vou a deixar de vender o meu peixe, non? Se teño un gran produto, non vou a vender só sardiñas, venderei todo o que teño. En este caso, nós en Galicia, no piragüismo galego, temos grandísimo produto
e tamén temos que dicir unha grandísima colaboración coas administracións, sobre todo esos concellos, as diputacións que son os que fan que os nosos clubs pois estén aí ano tras ano pois acadando os éxitos que acadan, que non é fácil.